Opa, xentiña da boa! Polo en salsa de mel picante. Algún estupará a cabeza, non? Mel e picante. Aquí xa expliquei aos compañeiros, sabedes, o do prato fan palmas cas orellas. Cando facemos estas cousiñas, momentiño, vamos a amañar aquí o forno, convencional, ok. Un pouquiño menos, 190, 180 grados, vale? Por aí anda a cousa. Son zanquiños de polo. Polo tanto, o calor ten que chegar ao oso. Si metemoslle tralla ao forno desde un principio, vaise torrar moito por fora, pero non lle chega ese calor. Mellor facer a inversa. Baixamos un pouquiño de temperatura e despois, cando leve 20 minutos que xa temos por dentro cocido o polo, e cando metemoslle tralla e douramos toda a pel, vale? E despois unha salsiña e unha pataca fritida. Non hai máis. Todo, por suposto, co seu truco, co seu xiro, ca súa explicación e tal. Que ha de vos saber, porque vai estar maravillosa esta receita. Teño equipo facendo así, palmas cas orellas. É algo moi bonito ter aquí os paxariños, porque hai de todas as edades. Cando ve un polo con salsa de mel picante e todo eso, tal. Pero moitas veces, cando comen as cremas de verdura, e din, ai, que rica está, ai, que ben senta o corpo. Eso enche para arriba. Bueno, a ver, a mel. Que enredo é moito. Onde hai mel en Galiza? Donde hai mel en Galicia? Mi madriña, vaya pregunta, non? Ademais, cuidado, este ano sacou igual co viño. Parece que hubo moito viño, a mel tamén pasou igual, hubo moita mel, según oín, tamén, e da igual, norte-sur, este ou oeste. Por onde anda o noso compañeiro e amigo, don Rafa Durán? A ver que nos conta. Rafa, compañeiro, onde andas? Hola, Xoanqui, amigo, oído en Ocovelo, chef, provincia de Pontevedra, porque se queres mel, eu vouche levar un dos mellores meles do mundo. Xa non digo de Galicia, digo do mundo, que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. E falando de mel, como se chama esa pasta que se utiliza para cubrir os buratos nas paredes? Aguaplás. Y aparezco a tu lado, puedes ir tras de mí, pobrecita de ti, no me puedes atrapar. Y yo soy capaz de entrar en tus sueños, de volar por el cielo, caminar sobre el mar y de pronto hacerme de carne y hueso para que tú me puedas acariciar. Cuando crees que me ves cruzar la pared, hago chas y aparezco a tu lado. Quieres ir tras de mí, pobrecito de ti, no me puedes atrapar. Samuel, que o chef encargoume que lle levara a mel, e aquí en Apícola Pedra do Lobo tedes mel, non? Sí, por suposto, mellor mel. Digo eu, porque hai colmeas aquí detrás, as abellas están pululando, o noso compañeiro de sonido, Brais, está, pois, amedrentado, hai que acabar canto antes. Por que tan bo o mel que facedes aquí? Non, porque estamos nun entorno privilegiado. En todo o noso mel producímolo ás orillas do río Tea, que está incluído na rede Natura 2000, aquí non existen contaminantes nin nada parecido e por eso é un mel tan bo. Bueno, dixen que facedes mel, pero quen fai o mel? As abellas ou vos? Si, bueno, o mel fai as abellas, nos extraémolo. Que comen estas abellas ou de que se alimentan ou de onde ven este mel? Principalmente silva, castaño e brezo que temos por aquí, eucalipto tamén en determinados anos, o resto de flores, caixa todo por aí, eso colleno todo. A ti gusta o mel? Sí, por suposto. Sí. Todas as mañáns que desayunamos con mel. Samuel, cantos enxames ou colmeas tedes? Sí, estaremos nas 300 unidades en produción agora mesmo. 300? Sí. Pero aquí cantas hai detrás? Aquí temos unhas 40 neste colmenar, pero que temos repartidas por varios colmenares, normalmente de 30 a 40 unidades é o que solemos por cada zona. Repartidas en distancias de 3 kilómetros que non estén moi xuntas entre elas, aquí polo monte para que baixo, poidan aproveitar a superficie ao máximo. E todo facedes vos? Sí. Sen conservantes, nin aditivos, nin nada? Nada. E dicíasme tamén que aquí non hai fertilizantes, nin nada que poida perxudicar a todo isto, Nada, non? isto é todo monte casi virgen, digamos. Vale, pois eu penso que o produto é bo. Non sei se che vale, Xoanqui. Vale, por favor, perfectamente. Vale che este mel, entón? Sí, perfectamente. Pois aí cho mandamos, Samuel, graciñas por atendernos, e estaremos atentos a ver que fai Xoanqui na receita, non? Moi ben, a ver se lle gusta. A ver, graciñas. Veña, hasta logo. Hasta logo. Adiós, hasta logo. Ten WhatsApp, claro, andan camel, teñen a vida 12, virguería. Claro, eso non pode faltar, Son das cousas aí que temos aí no estante
e non pode, porque además non caduca. O sea, que aquí xa non hai justificación. Teño aí caducou, non, a mí non caduca. É un produto, ademais, moi galego, dos que sentímonos moi orgullosos, Temos que estar. Bueno, comezamos. Imos facer unha salsa rápida de tomate, así, sin pelar os tomates, sin nada. Por qué? Bueno, pois apórtalle. A tona, vosotros sabedes onde caís é onde solen estar todas as vitaminas e demais, non? Pois é o que imos a facer. Unha salsa rápida de tomate que despois integramos co resto dos ingredientes. O resto dos ingredientes, vinde para aquí, vos vou explicar. Aquí ven o do picante. Un pouquiño de salsa inglesa, un pouquiño de soia, un pouquiño de pimento picante e teño 2 chiles máis 2 cayenas. Si queredes evitar ese picor extra, non? En donde, oye, que hai nenos, que hai tal, non podemos desfasarnos no picor. Cuidado, aquí somos de picante, gustanos moito, non? Quitamos as cayenas. Vale, en un momento dado os chiles, dependendo do grado de picor que querades vos. O que queres facer sin picante? Pasades do picante, metedes un pouquiño de pimento doce e fora vai estar caralludo exactamente igual. Sí que é certo de que o toque doce da mel co picante dalle esa gracia. Vale, esa sorpresa que conseguimos no paral. Ben, aceite de oliva virxe extra e 2 dentes de allo. Ben, fora e un platiño, por favor, para aquí. Eso é. Pelamos os allos, non pode faltar, Ben, non estamos facendo unha salsa convencional de cebola porque vosotros, se os facedes na casa, moitos de vos, de cebola de tomate, usaredes unha cebola tamén, metedes unha ceboliña e demais. Aquí, o que quero que aprendades é que non teñades medo que tedes os tomates maduros, non tiredes con eles. Vale, que enseguida facemos algo, sin ter que abrir un bote. Hombre, a veces non queda outra. Temos ese bote de tomate concentrado, triturado e tal, vale. Pero se non, con os tomates maduriños que temos na casa, eu non tiro nada. É unha pena, Entón, enseguida faise. Vamos prender aquí. Non tardamos nada, porque despois o que facemos é un pasador de puré, ou senón un chino. Eu vou meter un chino, paso ese tomate que vamos facer aquí, que vai con sementes, con pele, con todo. Pasamos por un chino e xa nos queda a salsa completamente limpa. É a parte húmida para mesturar con estes outros ingredientes. Cortamos. Aí o temos. Lembrade que vai a pasar polo pasador de puré ou polo coador chinés, como que irades. Si que vos digo que por un coador, pois non, porque aí vai quedar moita salsa arriba, interesa que quede un pouquiño de espesor, non? E un coador, pois non vai a deixar baixar. Pero despois o que teñades na casa, o ideal é ter as 2 cousas. Vou lavar un pouco, o coitelo máis os dedos. Se non ando pejando, e como toque un ollo, aí, fora. Moi ben. Tomatiño, xa comeza a bailar ese tomate. Vamos baixar o 8, 7, 6, 5, 4, 3. Aí, suaveciño. Non queremos que torre demasiado. O que queremos é aromatizar este aceite para que este aceite lle transmita o sabor ao tomate. Xa teño o cocino arrecendo que me gusta. Aí, oi. Moito vale, o allo. Moito soluciona, Contábame outro día. Claro, aquí xo fixemos. E, oye, fixen outro día unha receta que fixeches dun polvo que fixeches aí nunha tixola e tal, o único que fixeches foi darlle un allo, claro, a un polvo cocido, collemos os rachos, as puntas dos rachos, hemos de facelo. E metemos na tixola con un dente de allo, que rico. Ben, aí vai. Como vais a desfacer, vale? Aí, en anaquiños un pouquiño grandes, vale? Subo un pouquiño, Non quería que se queimara o allo, pero agora sí que podemos, porque imos a traballar con líquido. Aquí xa non se queima nada. No momento que isto comeza a soltar, de feito xa comeza a soltar o líquido, o tomate, xa non hai risco de que ese allo
se queime. O que sí que vai facer é cociñarse. Eso sí. Moi ben, veña, outro. E aí deixamos e xa temos unha cousiña feita. Vale. Adentro. Adentro, vou botar todo. Ao mellor despois non me fai falta toda a salsa, pero xa teño feita. Teño esos tomates, xa teño feita. Pois anda que non se usa a salsa de tomate. Despois para a cea, para a comida, non se vai pasar, Inda que non leve conservantes nin colorantes, non sei en vos. Pero na miña casa, as salsas de tomate non caducan. Os que temos cativos, penso que é así. A todos os cativos, que bota salsa de tomate? Eu teño sorte, cos meus non tiran polo ketchup. Tiran pola salsa de tomate do avó. O que fai o avó é máis a avoa. Manda aí os frascos aí e tiran desa salsiña e dicen, non, ketchup, non, salsa de tomate do avó. Mola, feito na casiña, lo. Un día hemos de facer ketchup tamén, así aprendedes a facelo. É divertido, además. Por lo menos o facemos nós, sabemos o que leva. Exactamente, vale? Moi ben. Veña, facendo aí. Pouquiño a pouco. O teño no 9, pois por aí vai a quedar, vale? Non se vai a pasar. Un cunco. Este mediano. Isto vai a facer falta tamén para o polo. E este é un pouquiño de azúcar moreno que vai a levar tamén, esa salsa de tomate. Un chisquiño. Con sal e pimenta, botamos de agora. Aquí, botamos a salsa de soia. Un par de culleradas, de salsa de soia. Unha de salsa inglesa. Un chisquiño de pimento picante. Aí está. E os chiles. As cayenas, boto enteiras. Si a partides moito, vai dar moita tralla, vale? Isto vai a chegar así, porque unha vez que comeza a fornear, o enfornado van baixar os xugos, a mitade de cocción no enfornando, cando queramos darlle a volta aos zancos, o que facemos é unha culler e salsear todo. Volvemos a salsear todo. Aí xa vai a coller tamén picante, vale? E aquí, estos chiles que atopei aí atrás no mercado de Vilagarcía e enamoreime deles. Enamoreime deles, porque teñen o picor xusto, ten ese deixe, non chegan a picar de todo, está moi rico. Cando topamos un chile así, pedide deixalo probar, seguramente vos deixan probarlo, sabedes? Cando vades ao mercado, oye, podo probar este chile e tal, pois dá unha pinguiña e probades, é o mellor xeito para saber o que mercades. E con respecto ao picante, é moi importante ter un de man, un chile de man que sabemos que pode, que a cantidad de picante que nos pode aportar. Porque a veces vais a outro posto, ves que é prácticamente o mesmo chile, pero pico doble. Entonces, cando topo un, dame a resta inteira. Todos coljadiños aí, ao lado dos allos, ao das cebolas. Son os adornos que temos na casa. Moi ben. Aquí, collemos unha culleriña, así, vale? De azúcar moreno. Fora. Sal. E pimenta. Remexemos. Teño o 9, Si queremos ahora, para apurar un pouquiño, para que abrande, máis que nada para apurar, para que abrande. O tomate metemos unha capa. Con mesmo vapor vai abrandar enseguida. E despois, na mesma temperatura, en temperatura alta, é cando buscamos a consistencia. Deixamos que evapore e que se convirta un pouquiño máis nunha salsa. Eu vou no facer. Listo. Que temos que facer unha vez que este? Imos a mesturar con esta salsa, que faltalle tamén. Sal non lle vou a poñer,
o que si vou poñer é un pouquiño de pimenta negra. Non lle poño porque leva a soya. E vai levar a salsa de tomate. Entón aquí prescindimos da sal. Vale, e un chisquiño, sí, un chisquiño voulle botar, de aceite de oliva virxe extra. Así. Moi ben. Esperade, chisco un ollo e xa teño o tomate listo. Ata agora. No punto, Oh, que rico. Paseiro polo coador chinés e aquí temos. O tuven 10 minutos máis, non tuve nada máis. Esa forza tapei, despois os últimos 5 minutos destapei e polo chino, sin máis, non complicaros a vida. Despois, como dixen antes, queréis botar de cebola e facer, pero esta é unha salsa rápida, con esos 2, 3 tomates que temos aí no fondo da neveira, que van quedar aí, ao final, antes de ir ao lixo, facemos esta cousiña rápida e está. Eso, moi rico. Mel. Temos aquí o picante. E aquí botamos unha e 2 culleradas de mel. Eso é. Quieto. Fora. Unha culler, xa, falta as dúas. E aquí xa me xunto con 3. Ben, mesturamos a mel. Mesturamos o mel co picante. Xa cambia, xa comeza a traer un pouquiño brillo, o espesor igual tamén cambia. E aquí imos a botarlle, vale? Aí, quieto. Non lle vou botar máis, isto chézame. Fora. E aquí temos. Esta salsiña agora mesturamos ben, ves? O mel está abaixo, subimos para arriba. Que rico, non vexades como ule, que arrecendo ten agora mesmo esta salsiña, Pois agora vais a cociñar eses zancos de polos nesta salsa. Collemos, ven para acá, aí, listo. Un para babor, outro para estribor. Babor, estribor. Ese é cando poñemos as sardiñas na grella, para que entren todas, non? Pois aí vai. Aí témolo. A ver as más. Acabo de coller o polo e non me gusta nada seguir traballando sabendo que temos unha contaminación cruzada que falei moitas veces. Hai que ter cuidado, Listo. E agora sí. Agora xa podo coller esa culler. Ben, cunha culler, cunha brocha, salseamos este poliño. Bueno, eu estou usando estes zancos de polo. Ahora, vades ao mercado e xa tedes todo por pezas. É dicir, queredes peituga, queredes asás. Ahora, collemos un poliño enteiro, tamén sale moito máis económico. E xa volo cortan. Na mesma carnicería xa volo cortan en anaquiños pequenos, en anacos de bocado, cando son así, sabes, para petiscar, pois faise moito menos de tempo. Aquí eu penso que 40 minutos a 180 non hai quen llos quite. E despois o torrado. Queremos que se faja ben por dentro, Bueno, vou deixar, non lle vou botar máis. Despois, se precisa algo máis, se seca demasiado. E cando lle botamos? Minde, imos para o forno. Pintaza, xa así teño unha pintaza. Moi ben. Aí vai. Despois digo o tempo exacto, pero lle calculo 40 minutos non hai que llos quite. Imos a facer unha pataquiña. Patacas. Que teño... Xoanqui! Venga, colega. Hola, Isa. Aquí estou!
Mira, hoxe non te queixarás, Ti Mira pa aí. tes aí, ti estás escoitando. Eu escoitei. Pataca! Estabas detrás da porta, Ai, vou eu. Estas Mira pa aí. patacas que? Da miña horta, Ai, son túas. Collidiñas da miña horta. Aquí non te queixas. Despois queixas sempre da veciña que non trae. Bueno, a ver, Que sí. sempre leva. Non, se Mira pa aí. traes, tamén levas. Da horta xa as recollemos todas. Vale. Ahora tomelas a secar ali todas estiradiñas, viches? Vale, fuches a apañar lojo estes días. Bueno, non apaño, oicho, estas mans non tan de apañar patacas. Non apaño. Eu mando. Ti mandas a apañar. Claro, mandei ao meu Manuel. Dime outro día. Oiches, Cari, este fin de semana imos pasar un fin de semana de turismo rural sen descanso. Claro. Eu collín, preparei a maletiña, o meu neceser da xente, toda O bolsiño, contenta. todo, Claro, o claro. bolsiño. E que? E lávame pa horta, pa aldea, a apañar as patacas. Mira que ben fixo, Sí. apañaches. Sí. Non, porque a min doime aquí un lumbago. Ai, claro. doime un lumbago. O conto ben ahora, vas a cociñalas, non? Claro, dixen eu, ti apáñalas, eu cociñas. Ti cociñas. Un rato, un rato, xusto. Pero estás seguro que as vas cociñar ti? Sí, Por que eu non xa sei? me queimei onte aquí con un pouco de arroz, oíches? Un pouco da... Vaya, por Dios. Bueno, algo cociño tamén, Sí. Veño-te ver, Non, xa ves que aprendo. pos a tirita aí para presumir. E despois cociño. Eso conto para 15 días, que a tirita Estou mala. Os meus pequenos tamén. Foi unha tirita e parece que cae o mundo inteiro. Ti, igual, cociñaches un día, mi madriña. Bueno, oíches, ti non agardalas, que ainda son, xa che dixo, veñen fresquiñas. Non as poñas donde lle dé o sol, que senón... Tapadiñas sempre. Por eso, Sí, a sombra. viran verdes, e despois non se comen. E depois non se comen. É que non lle dé moito calor tampouco. Que me dixo Vale. meu pai que ramean antes. Efectivamente, salen Se lle os dá ollos. moito... por aí. Sí, efectivamente, o sea que sin sol e sin moito calor. Moi ben. Bueno, deixase aquí. Mais xa dá- consellos? Non. É boa, Pois, Aí, para gardalos... Mira, sacachedes moitas. Sí, sacamos moitas. Mira, antigamente gardábanse nos cabazos ou no alprende, non? Se Sí. tiñas e poñíalas aí. Eu douxo estes consellos para a xente moderna. Que Agora vivimos nos pisos e que... É certo. E E xa non non, temos e xa non cabazos. temos cabazos. E ahora, e moitos deles dan de adorno, xa nin Ei. se usan. Eches que me viñeron? Sí, vamos, de maravilla. Pois veña, marcha, outro día che traer outra cousa. Ale, veciña, oes. levar. Ven cando queiras, cando portas... Vale. Cando portas algo, ven cando queiras. Veña, chao, chao. Agur. Saludos a Manolo. Pero que traballa, que das os saludos a él tamén. Oye, moitas gracias, compañeiro. Sí, señor. Bueno, pois nada, vamos facer as pataquiñas aquí. Cortamos, teño aquí unha mandolina, faceda como queirades. Eu vos enseñar de facelas porque decides, claro, metes no forno, espera un pouco facer as patacas. As patacas podemos facer en dous tempos. Da igual, incluso o tipo de corte de pataca. Con estas dúas, chéjame para enseñarvos, chéjame. Vamos pola pía, porque teño que lavaros un pouquiño. Aí está. En dous tempos, que quere decir eso? Pois, por exemplo, ahora, non como é o caso, que queremos, bueno, pois a ter xa prácticamente todo feito, que salga quentiño á mesa, a pataca podemos fritila. Primeiro, a baixa temperatura, é dicir, 110, 120 graus, unha cousa así, non? A ver, vosotros non vades estar con un termómetro que se estades mellor, Pero se non, simplemente que faga ese fervor pequeno, que non fría, senón máis ben que coza. Aí hasta que este lixeiramente brandiña, xa ten que estar prácticamente cocida. Despois apartamos a unha fonte, que vou a quitar xa para aquí. Aquí se non fai falta escoar, porque despois volven outra vez o aceite da tixola. Pero, na segunda cocción, aí sí que é unha fritura. Aí sí que subimos a 180, 190 graus e xa friximos as patacas. E van a quedar espectaculares. Na primeira parte vamos a quintar cantidade de humidade dela e na segunda vai o resto da humidade, acabo antes así, vai o resto da humidade e vai a... é o que fai que queden crocantiñas. Xunto con eses polos, porque vos decía eu que teño aquí os compañeiros están aplaudindo e dicen, isto é unha receta, oh, que rico, me vaya. Xa non queren postre hoxe. Xa non piden. Vale, arrancamos. Para quencer o aceite, vamos meter o 9, pero ahora, cando teña cortada, xa baixamos, un pouquinho, vale? Esta primeira parte vou a deixar así. Fora. E aquí, oye, ou mandolina ou senón como queirades. Eu porque a teño aquí.
E así aproveito. Traballo moito con ela, e que eu penso que todos cada vez traballamos máis con ela. Ven esta ferramenta que é ideal, vale? Para non cortarse. Aí non metemos os dedos. Vedes? E aproveitamos prácticamente toda a pataca. Isto fríes tamén, Bueno, chéganos. Vamos por aquí. O que vou facer é quitar un pouquiño o almidón desta pataca. E para iso, lavámola un pouco. E de aí, imos a secala. Vale. Todo isto branco que queda na auga é o almidón. É para frixir todas as patacas, Inda que non fagades en 2 tempos, inda que fagades a pataca normal, é conveniente quitarlle, queda mellor. Menos brandilla, fríese moito antes. Moi interesante para unhas cousas o almidón, pero para outras non. Papel de cociña. E secamos aquí un pouquiño. Como temos aceite, ben, non? Aquí, inda que este, é porque levo prisa, porque evidentemente quero acabar e que vexades o máximo proceso da receita. Pero vosotros, nun escoador, deixades, bailades un pouquiño antes e non gastades tanto papel de cociña. De todos os xeitos, meu pai lle chamaba isto, non chamaba papel de cociña, chamaba de matatrapos. E collame o matatrapos. Non sei se é cousa del, pois se chama así, é verdade que non sei. Pero parece unha definición que axuda, que é axustadiña a realidade. Porque senón, isto que facemos é con un trapo limpo. Segamos con un trapo limpo e xa está. Ben. Pero matatrapos gustoume moito. Temos o aceite e para dentro. Indo podemos deixar así un pouquinho máis o 9, mentre vamos metendo aquí a pataca. Vale. Veña. Separadiñas, quedan moitísimo mellor, non amontonadas. Son estas cousas que temos que ter unha paciencia. Ese chisco de paciencia para diferenciar a nosa cociña desa cociña feita a trote, de tirar a pataca sin lavala, ni nada, de tal. Ah, que rica esta pataca, son estas cousiñas que todos sabemos facer, ademais. Todos. Non ten ninguna ciencia. Moi ben. Pois nada, vou rematar, fajo esta fritura e vosotros, estou con vos neso, no chisco deste ollo. Agora. O doce do mel, convertémolo en picante. Para iso, nunha tarteira baixa facemos a salsa de tomate frixindo un par de dentes de allo e 3 tomates maduros. Pasamos por un coador chinés e reservamos. Nun cunco mesturamos a salsa inglesa, a de soia, os chiles, o pemento picante, a pementa negra e o mel. Incorporamos a salsa de tomate e cubrimos con ela os zancos de polo. Enfornamos 40 minutos a 190 graus. Friximos unha pataca, empratamos co polo e a salsa de mel e listo para comer. E a mel para o doce. O día que fagades esta salsa vadesme odiar. Porque vades decir, ¡uah, que rico! E ale, non botamos máis, despois cada un que lle meta a tralla ao seu padal a que queira. Pero por de pronto, así, sin máis, isto está espectacular. Xa non quero mollar as patacas, que as patacas teñen un son punto aí crocante. Por certo, botelle tamén un poquinho de pemento picante así por riba. Para cada quen. Aí o deixo. Un pratazo, E lembrade, a mel, ademais de botarlla no yogur, botarla cas noces e demais, é un ingrediente moi básico para facer unha cantidad de salsas impresionantes. Sobre todo, eso saben moito asiáticos. E nosotros tamén temos que aprender desas cousiñas que fan eles, Produto temos, faltan as ideas. E para eso, estamos aquí, en esta chegou, para dalas. Un biquiño, unha aperta, o sorriso na cara, por favor, e ata outro día. Chao. Hola, vengo, Polo.